O día 10 terá lugar o acto comarcal organizado polo BNG na Pobra, na confluencia das rúas Alexandre, Bóveda e San Roque. E este ano o acto comarcal vai se celebrar non o día 17, sino o día 10, cunha dupla celebración. Primeiro ás 8:30 da tarde, nas confluencias das rúas Alexandre Bóveda e San Roque, teremos un acto de unha entrega, unha ofrenda floral en memoria precisamente de Alexandre Bóveda. Unha vez rematado este acto sinxelo, pero que pretendemos emotivo, teremos tamén unha charla informativa na que estará presente o deputado do BNG no Parlamento Galego, Luís Bará, que presentará o seu libro sobre as memorias dos represaliados e das represalias e das vítimas políticas da guerra civil aquí no país, en Galiza. Ademais da ofrenda floral e da charla, desenvolveránse unha serie de actividades nos distintos concellos. En Ribeira, o día 16, terá lugar un roteiro polas rúas que levan os nomes de 2 represaliados polo franquismo. En Ribeira será o día 16 de agosto, ás 8 da tarde, que partirá dende a rúa Alexandre Bóveda, onde haberá unha pequena intervención política e unha ofrenda floral, e tamén despois decorrerá un roteiro ata a rúa Manuel Lustre Rivas, onde tamén homenaxearemos a este xornalista que foi represaliado polo fascismo. Tamén en Boiro, como é tradicional, celebrarase unha homenaxe a un fusilado aínda por determinar na Rotonda 10ª de Vila.